O piloto vasco Andrés Vilariño voou coa súa barqueta Norma para facerse coa sexta subida a Pontenova. Hemos evolucionado muchísimo el coche, yo creo que ahora es cuando deberíamos, el otro día quedamos en el Fito terceros, que era Campeonato de Europa, primeros en el Campeonato de España. No hubiéramos mejorado el tercer puesto, pero sí nos hubiéramos acercado un poquito más. Tenemos un gran coche y el equipo está trabajando y evolucionando muy bien. Y encantados aquí. O veterán e laureado piloto tetracampeón de Europa nos 90 partía como favorito e deixa no asfalto mariñao o mellor tempo de todas as edicións celebradas neste rally. O récord tiña o Toño Varela no 2013 ca súa barqueta Osella en 2 minutos e 5 segundos e bateu no Andrés con 1 minuto e 56 segundos. Xunto a él subiron ao podio dos máis rápidos Jesús Pombo e Alexis Vieiter. O que tamén se mollou en champán foi Sergio Vallejo. O piloto meirense logrou o primeiro posto na categoría dos carrozados co seu DS3 modificado tras o último accidente do piloto en Canarias. Vallejo amosouse contento pola marcha do coche e por estar de novo correndo preto da casa. Hai un ambiente sanísimo y, en fin, encantados de estar aquí. Además, yo muy cerca de Meira, de mi casa, con lo cual es obligado para mí estar aquí siempre que puedo. Preto dunha trintena de pilotos formaron parte da parrilla de saída desta competición de montaña que se desenvolveu durante a fin de semana sen incidencias, cun total de 6 mangas nun traxecto de 5 kilómetros. Temos que agradecer moito tanto o equipo de Protección Civil que nos deixou o Concello como voluntarios, porque moitas veces, non podes solamente que traballen os que son membros activos das escuderías. A proba, unha das máis valoradas do campeonato galego, é seguida cada ano por un maior número de curiosos e aficionados ao motor. E é que sentir de preto a velocidade e o ruxir do motor é todo un espectáculo. A testosterona ao 100%. Sí. É o mellor. Emocionante, bastante emocionante, a verdad que sí. É maravilla, días de carreiras, fin de semana, ganando o Lobo, que máis se pide? Unha grande subida tamén promocional para esta pequena vila. Eu creo que é importante para Pontenova, para darla a conocer e porque ademais eu acabo de falar ahora co campeón e me dixo que eran dos trazados máis bonitos que vira en toda España. O traxecto e a nosa gastronomía tampouco pasou desapercibida para o donostiarra con raíces lucenses. Destacaría el chorizo gallego que me he comido el otro día con unos grelos y unas patatas cocidas que estaban de escándalo, con un buen vino gallego. Unha fin de semana de grande ambiente que rematou na Casa da Cultura da localidade coa entrega de trofeos e o resto de premios nas diferentes categorías desta sexta subida que contou co patrocinio principal da Deputación.